Moi boas tardes. Atopámonos hoxe en Arzúa. Mais en concreto estamos no salón de descanso do albergue de peregrinos de Ribadiso, aquí en terras de Arzúa. Unhas terras de queixo que en tempos alimentaban a fame dos camiñantes, porque Arzúa é camiño de Santiago, camiño de historia que arroupa o paso do tempo nesta vila coruñesa que hoxe intentaremos coñecer algo máis polo miúdo nos seus aspectos económicos e tamén sociais. Porque foron 20 anos de evolución que esta mesma tarde intentaremos coñecer gracias ás testemunhas que nos deixarán os nosos convidados de hoxe. Temos entre nós o alcalde de Arzúa, don Manuel Moscoso López. Moi boas tardes. Boas tardes. Tamén temos outro representante da Corporación Municipal que máis anos leva facendo oposición, don José Luis Carreira. Boas tardes. Tamén contamos neste programa coa presencia de quen era alcalde en 1976 na primeira visita das cámaras de televisión española a Arzúa, don José Fuentes. Boas tardes, benvido. E tamén temos a unha representante dun sector económico que está en alza aquí en Arzúa. Falamos do agroturismo e de elo tamén nos deixará a súa testemunha María Enjamio. Boas tardes. Hola, boas tardes. Porque, como decimos, estamos intentando nesta serie coñecer a evolución de algúns dos povos de Galicia. Hoxe estamos en Arzúa, pola que tamén pasaron xa 20 anos de evolución que non pasan en balde, alcalde. Sí, efectivamente, vendo o vídeo que proyectastes, pois realmente non pasan en balde. É un período de tempo de transformación, non só da vida de Arzúa, da economía de Arzúa, sino tamén de todo Galicia en xeral. A evolución está aí e, bueno, pois vémolo todos os días. Que lembranzas ten vostede de aquel Arzúa de 1976 do que hoxe tenemos a oportunidade de ver tamén unhas testemunhas? Bueno, era unha Arzúa reguleira, aquí está o alcalde actual en aquel tempo, e tiñan pois moitas inquedanzas de xa prosperar, desenrolar o que era o medio rural. Non en vano, pois Arzúa estamos inmersos no interior de Galicia, eminentemente rurales, con unha proxección xa en aquel entón hacia a gandeiría, que é a economía base do noso concello. O señor Fuentes, como moitos outros que ademais eran gandeiros, pois, bueno, pois estaban pensando en ese motor económico que era a gandeiría, e facer todo o posible por o seu desenrolo, e así se veu facendo ao longo destes anos. Claves de pasado para entender tamén mellor o presente e o que será o futuro de Arzúa, sen dúbida. Iremos falando, alcalde, se lle parece, nos próximos minutos de todas estas cuestións. Antes imos coñecer, se lles parece, precisamente as palabras do que era alcalde de Arzúa entón en 1976, co que logo tamén teremos a oportunidade de falar. Don José Fuentes. Cando eu tomei posesión, me deron posesión do ayuntamiento, en Arzúa había unha terrible escasez de posto de traballo. Pero, con tristeza, teño que reconocer hoxe, o problema está peor que cando eu iniciei os meus primeiros pasos na alcaldía. Está peor porque as industrias que eu soñaba con traer non viñeron. E o campo, que entonces estaba pouco mecanizado, absorbía unha boa parte, polo menos unha parte, dos homes que estaban na edade de poder traballar. Pero como cada vez chegan máis máquinas e mellores máquinas ao campo, fan falta menos brazos, e os nosos fillos e os nosos irmáns non teñen máis remedio que emigrar por pura necesidade. Porque o home do campo non é un home que lle guste ver un programa de televisión, non ten preparación para isto, nin ler unha novela, nin un periódico. Entonces entendo que ese centro, lógicamente, debía ter unhas parcelas, tantas como, e así o planteei as personalidades a nivel de provincia, tantas como camas. Don José Fuentes, lembraba vostede estas imaxes, esta participación súa neste programa de televisión española en Galicia? Sí. Que lembranzas ten de aquel momento? Bueno, eran épocas moi diferentes. Estábamos nunha época de restricciones, todos vivíamos peor, casi todos vivíamos peor, porque pode ser que algunhas personas estén
peor que daquela, pero vamos, en general a economía era modestísima a economía familiar de casi toda esta zona, modestísima a economía municipal, e sobre todo, entonces non estaba moi implantada a seguridade social, tiñamos uns problemas, sobre todo cos enfermos que iban ao hospital, que para que saliese gratis había que incluirlos na lista de pobres, na lista municipal de pobres. Esa lista estaba condicionada, según os secretarios, os que leían leyes e eso, que había que ser pobre de non tener nada. Casi todos tiñan unha casita, un trocito de tierra, tal. Entonces, isto traíanos bastantes incomodidades e bastantes... En fin, era unha época de muitas dificultades. Muitísimas dificultades. Vostede plantexaba xa nesas palabras que vimos de escoitar algúns problemas que tiña entón Arzúa, problemas como pois, o emprego para os mozos, problemas económicos. Como se ve hoxe despois do paso do tempo? Sí, bueno, eso cambiou, entonces os problemas eran terribles, entonces o único que había aquí era a inmigración, aquí nacíamos, éramos moitos para pouca terra, entonces o único que había que facer era, ao principio do século foron a América, logo foron ao estrangeiro, Alemania, Suiza, Holanda, Francia, Bilbao, Barcelona, Madrid. Aquí nacía demasiada xente e non había ninguna capacidade, non había industria, non había, isto estaba moi parcelado, non había medios económicos para poñer en marcha. E todo isto levou o seu tempo. De todas maneiras, en este momento podemos decir que eso está superado, casi superado. En Arzúa hai hoxe unha natalidade que está por debaixo da mortalidade, o sea que en vez de crecer, decrecemos. A miña opinión é bueno, con todo o que outros dicen que non é bueno. Eu creo que sí. É preferible que veñan aquí os africanos a limpiar váteres que vayan os gallegos limpiarlos allá. En fin, eu estou satisfeito porque isto ha cambiado muitísimo desde entonces. Entonces, cuando me ofrecieron la alcaldía, que yo no quería, ni podía, ni debía, ni valía para eso, la ilusión mía era rodear Arzúa de chimeneas. En vez de llevar al hombre a la fábrica, que viniera la fábrica al hombre. O sea, llegaban a Bilbao los gallegos, los andaluces y tal, y había que hacer calles, había que hacer plazas, había que hacer colegios. Aquí no había que hacer casi nada, algo había que hacer, pero menos, y además se sentiría más cómodo el trabajador. O que pasa é que en eso fracasé. Bueno, será moi largo. Non se preocupe, seguiremos falando da industria porque iba por un bo camiño, falaremos máis adiante, pero que xa falou vostede, deu algunhas claves falando do campo, das familias do campo, de aquí de Arzúa. Temos as testemunhas precisamente de quen traballaba no campo hai 23 anos. Imos coñecelas para ver despois como foi a súa evolución. Vi en algún momento que en varias zonas, varias parroquias, pegaba o lume en 2 ou 3 sitios a unha mesma vez. E esta cosa que non se explica, puesto que no momento que empezaba aquí, dentro do momento empezaba no outro lado, e iso era totalmente casi de 20 minutos aproximadamente de empezar nunha parte e empezar na outra. O que nos falta máis axudas ao campo sobre a ganadería e sobre o campo, porque o campo témolo atrasadísimo redondo, porque non hai mano de obra para traballar, e logo as máquinas non podemos a traballar con elas, a pesar que hoxe viñeron bastantes máquinas, pero son tan caras que é imposible arrastrar todo e poder limpiar todos esos pinos que queimaron todos e todos esos bosques que hai para facer uns bons prados para o ganado, porque en Galicia está moi ben para Galicia, para os campos, pero resulta que non temos mão de maquinarias para poder facer todos estes traballos. Eu comprendo que o paisano debíanlle facerlle todo gratuito completamente, todos estes tratamentos sanitarios, porque a vacuna, refíromo, por exemplo, a glosopeda, é unha das vacunas que por 35 pesetas podese vacunar unha vaca, unha vacuna que vale 100 e pico de pesetas. Xa o Estado que lle importaría, ou outros organismos, darlle esas 35 pesetas máis ao paisano. María Enjamio, o sector gandeiro, o sector do campo cambiou moito nestes anos. Bueno, eu creo que sí, porque a partir deso, pois, o gandeiro que tiña 4 vacas hoxe ten 20. O gandeiro que daba 30 litros de leite, bueno, non daba que facía o queixo nesas épocas, pero hoxe ten 700 ou 500, depende a historia, non? Pero cambiou un montón moito. No traballo, en todo. O traballo que facían falta antes 4 persoas hoxe fai unha.
cambiou tamén no que é o camiño de futuro do campo. Estamos a falar con vostede, unha persona que ademais representa ese futuro do campo de Arzúa, cunha palabra clave, o agroturismo. Contenos en que consiste esta palabra. Pois en que consiste, por exemplo, pois douselle moito valor ás casas que estaban completamente tiradas, pois agora restauráronse, é unha inversión moi grande para puestos de traballo, para toda a historia, para moita xente. Inténtase dar unha salida aos produtos autóctonos gandeiros? Sí, o queixo, a mele, todo o que se produce da casa, pois a xente valorou moito. As carnes, o capón, toda a historia que se cría na casa, pois a xente é o que ven valorando moito, para comelo, é o que ven buscando. E no sector do turismo, igualmente, imagino que a xente virá buscando a parte de descanso, de natureza, como falaremos despois máis adiante, de camiño de Santiago, buscará tamén comer. Claro, pois é o que lles gusta comer e beber, non? É o que veñen buscando a Galicia. En Galicia que comemos moito, pero todo o mundo lle gusta comer a Galicia, Diga que sí. José Luis, unha evolución estamos falando de, bueno, pues desde a gandeiría máis tradicional hasta agora novas fórmulas para a xente que traballa aquí no campo. Como ve vostede a evolución de Arzúa? Pois non cabe duda que en 20 anos que cambiaron as cousas, como estábamos casi de cero a estar hoxe, despois de 20 anos, despois das primeiras eleccións democráticas no ano 79, o pueblo, como a todos os pueblos de Galicia, foi evolucionando, pero quizá, facendo un pouco tamén a labor de oposición, quizá non evolucionou como tiña que haber evolucionado. En concreto, falando do sector gandeiro, que é a principal fonte de riqueza do Concello de Arzúa, pois levase feito moito, é claro, ainda falta, levase feito moito en canto a infraestructuras, a parcelaria, e por aí ainda faltan algunhas parroquias por facela que xa van con retraso, pero bueno, nunca é tarde se fan, esperemos que se acabe de facer esas parroquias que faltan por a parcelaria, porque hai que dar conta que nestes 20 anos a industria nestas zonas, sobre todo nestes municipios da montaña, a industria, debido a que hai vías de comunicación que se mellorou moito tamén, porque hai que dicirlo todo, pois as empresas, as industrias son reacias a virse instalar a estes concellos. Entón, eu creo que nós aquí temos que incidir no que se está incidindo no sector gandeiro, porque hai que dar conta que hoxe Arzúa está a cabeceira en produción de leite en Galicia, xunto co Concello de Santa Comba, na provincia da Coruña, e o Concello de A Pastoriza, creo que é, na provincia de Lugo, é onde máis reses de ganado leiteiro hai. Falando antes que dixo, falando do queixo a señora Anjamio, o queixo de Arzúa é tan bo que non fai falta que se añada nada. Cómese solo moi ben, porque está ben que se coma con mel e con outras cousas, pero con membrillo, pero o queixo de Arzúa ten a calidad suficiente que se cómese solo, con unha boliña así fresca. Sabe de gloria. Falaremos de queixo, falaremos tamén de industria, pero antes de falar de industria, señor alcalde, se lle parece, imos coñecer tamén a opinión dun dos industriais de Arzúa de hai 23 anos. Eu non sei, porque nós, claro, daqui de Arzúa, procuramos e miramos que haxa industria, pero non traen unha fábrica, non traen unha cousa que emprega 50 ou 60 personas ou a 100, entende? Aquí deso non hai. Alcalde, industrias que naquel ano 76 parecía que non acababan de chegar a Arzúa. Sí, efectivamente, en aquel entón non acababan de chegar, casi seguimos confesando que siguen sin acabar chegando. É dicir, fixeronse certas cousas no sector empresarial ou industrial a moi pequeniña escala. A industria, bueno, é reacia a vir ao interior. Tampouco eu son da opinión de non pretender unha industria así porque así. Primeiro tamén había que crear o condicionante de medios de comunicación, de estabilidade, ter un parque empresarial,
ter unhos servicios con que arroupar unha industria, porque a industria son obreiros, son empleados, e hai que dar bons colexios, boas piscinas, en fin, facerlles un entorno, unha vida agradable para os empleados, para eles e para os seus fillos. O que sí, a industria que sería positiva en Arzuga sería a industria de transformación dos sectores que temos primarios, o sector sobre todo agroalimentario, o queixo, procurar incentivar cada vez máis o que é a industrialización e comercialización do queixo, que está por moi bo camiño. Ahora mesmo temos datos dun incremento de comercialización de perto dun 13%, é o queixo máis vendido dos queixos galegos, e, bueno, estamos todos metidos en esa mesma barca, tirando arreo, oposición, goberno municipal, o sector industrial, o sector produtor, para que o queixo de Arzúa, tal como decía o compañeiro Corporación Xosé Luís, que se come por si solo, non fai falta engadirlle nada, ainda que é perfectamente aceptable, é unha simbiosis perfecta, mesmo co mel, co membrillo ou con calquer outro produto. Estamos falando desa transformación dos produtos e estamos falando do queixo, pero eu non sei, don José, vostede que coñece tamén Arzúa e a súa evolución, moito cambiou tamén o sector da fabricación do queixo, de aqueles queixos tan tradicionais que se facían en Arzúa a estas fábricas que se montaron agora. Como o ve vostede? Sí, a miña vida pasou casi toda facendo queixos, pero de todas formas, efectivamente, hoxe se conoce unha tecnología, as persoas que se dedican a eso, que está bien, que está a punta, que se dice, como dice aquí estes señores Carreira e Alcalde, que se come solo, que se come como sea. Está bien. De todas formas, pienso que vai ser pero moi inmediato a instalación nesta comarca, porque, como dicía Carreira, é unha das máis produtoras de Galicia, de unha factoría para fabricar un tipo de queixo caro. Vamos hacia un mundo de máis posibilidades económicas. Entonces, este queixo que están fabricando aquí é moi bueno e incluso é moi económico dentro da calidad. Por eso, cada día fabrican máis, cada día venden máis. Pero, en ciertas bodas, ciertas persoas que presumen de ricas, queren un queso que non cueste 1.000, que cueste 3.000. Entonces, Arzúa quizá teña que ir a esa industria para un determinado tipo, a ver, hasta a demanda. Temos os 5 continentes para vendero. Quizá a universidade, non sei se pode ayudarnos con tecnología, porque eso tiene que ser unha tecnología punta, fabricar algo que non hai, pero que ten que ser aquí, porque é onde hai a materia prima, onde estes señores saben ordeñar, saben conseguir un leite que ten que ser de unha calidad máxima, para conseguir un produto de calidad máxima. E igual que usted, seguramente esa roupa que ten aí é bastante cara, ao mellor encontrase por 10 veces menos en outra tienda. Será un pouco inferior, pero hai quen compra esa e hai quen compra outra. E aquí temos que producir un queixo caro para venderlo caro aos que presumen de ricos. Novas portas de futuro para un sector ben artesanal e ben tradicional aquí en Arzúa. Precisamente desa tradición, como estamos en terra de queixos, nos achegamos hoxe un pouquiño máis de preto. Imos coñecer, se lles parece, como se elabora o queixo de Arzúa nunha das granxas típicas e tradicionais de aquí da zona. Visitamos Granxas Barral e nos comenta como fan o queixo desde a obtención da materia prima na súa propia gandeiría ata a súa transformación en produto final a mestra queixeira Pilar Camba. Isto surgiu máis ou menos polo 80, máis ou menos, un pouquiño antes, un pouquiño despois, que se empezou a comprar unha cubiña de 300 litros para ir cambiando un pouco que era de facer os queixos nunha pota a facelos nunha cuba. E logo despois traballamos así 2 ou 3 anos. E despois compramos outra cuba máis grande, de 1000 litros xa. Despois, como non nos entraba ben no local, tuvemos que fazer outro local. E traballamos ali outros 3 ou 4 anos. E logo pasamos para aquí xa. Entón tamén fabricamos aquí ca cuba de 1000 litros durante hasta ahora mesmo, que metemos unha de 5000. Chego máis ou menos desde os 35 anos. Fixen queixos. Me teño 63, o sea que antes facías un queixo, ordeñabas a vaca e logo directamente xa o teu puñía nunha potiña e xo cuajaba e xo facía, é totalmente un pouquiño distinto o proceso. Hai que ordeñar esas vacas, enfrías o leite nun tanque e logo despois xa pasa para botar para
para a cuba de pasteurización. Desde que se recolle o leite, pasteurízase, logo añádense uns fermentos para que volva a fermentar o queixo, e despois, pois, cuájase, lavas un pouco a pasta, pónselle a sal, e logo despois se mete aos moldes e vai á prensa. Na cámara, para que o queixo salira un pouquiño xa feito, debería botar como 12 días. A partir de aí xa ven que ande para o mercado. Pois nun día normal de produción, aproximadamente, podense producir 400, 500 kilos. María, estamos vendo, ou acabamos de ver como se fai o queixo. Vostede tamén se dedica, como moita outra xente de aquí do lugar, ou fixo en algún momento queixo, non? Si, non, fago agora todavía, fago agora queixo artesano, o natural como se facía hai 20 anos, como din os señores, ou hai 30. A primeira cousa é ter un bon leite. E despois dun bon leite, un bon cuidado. De cuidalo, e despois sempre sigue sendo un bon queixo. A calidade está precisamente na leite. A calidade está na leite. Na leite e no cuidado. Porque se é unha boa leite e non o cuidas, pois tamén a cousa non vai ben. E como é a evolución? Hai xente que veña detrás que se dedique aínda aquí en Arzúa a fabricación do queixo artesano? Si, sempre hai moitas mulleres que se... Porque non dá cousa para máis. Para poñer unha pequena queixería hai que ter moito leite. Os que temos pouco, pois, dedicámonos un pouco a todo. O queixo, xa comentábamos antes e agora nos adentraremos un pouco máis neste tema, tamén é coñecido por aí fora gracias ao turismo. Si, ademais a xente que ven de fora pois sempre suelen levar moito queixo para Madrid, para Sevilla, para todos os sitios. A xente que poden levalo, pois normalmente gústalles comelo e gústalles levalo para a xente que lles queda na casa lá, cando veñen de vacacións. Son os mellores portadores deste queixo de Arzúa. Os mellores portadores é os que mellor máis lo valoran. José Luis, estamos en Camiño de Santiago, decíamos ao principio deste programa. Arzúa é Camiño de Santiago. Nunca mellor dito, estamos no propio camiño e no... Ademais no albergue de peregrinos neste momento. Non dos mellores albergues, por non decir o mellor do camiño, non porque o diga eu ou porque diga o señor alcalde e todos que estamos aquí, senón o que din os propios peregrinos que fan o camiño. Fai 2 días ainda pasou unha peregrina, porque claro, eu por razóns de traballo pola mañá fajo 2 kilómetros polo mesmo camiño ao revés, non? Que traballo aquí cerca, aquí en Ribadiso mismo. Entón, atopei con unha peregrina que pernotara aquí no albergue e pregunteille de onde viña. E dixo chovía a cántaros, case, dixo desde Roncesvalles. Levaba 30 días e claro, dixo que iba a coller o que non daba máis, que iba a coller o autobús. Dixo, pero o camiño que se falta, ahora é mellor que... Pero claro, tiña que empezar a traballar este lunes. Entón, na máis que daba tempo de abrazar o apóstolo e coller o tren para Madrid para traballar. Pois ese é un dos exemplos máis, que quedou moi encantada deste albergue, máis do outro que ainda está sin inaugurar, pero por necesidades do ano Xacobeo, pois... Houbo que poñelo en práctica. Está mismo no centro do pueblo, aproveitouse unha casa de arquitectura rural, xa... E a Xunta fixo aí un albergue. Considera vostede que isto do Camiño de Santiago influiu tamén na evolución de Arzúa destes últimos anos? Non cabe a menor duda, porque o Concello, se non fora o Camiño de Santiago, doulle a vida como outras cousas. Ao non haber outras industrias no pobo, o Camiño de Santiago, claro, que dou un auge á vila. Pero, bueno, de todas formas, eu pido desde aquí un pouco de máis axuda por parte das institucións, sobre todo da Xunta de Galicia, para seguir cuidando do Camiño de Santiago. Ainda queda moito por facer, pero pido desde aquí que nos boten unha mão, porque este brao desbordouse a cousa por la tanta avalanxa de peregrinos. Hai que seguir mantendo o camiño. Para seguir mantendo o camiño, pois, o Concello por si só non dá sentido. O Concello pon toda a súa parte, pero quen ten que poñer tamén son as administracións, tanto a central como a autonómica. Alcalde, en 1976, a primeira vez que estivo aquí Televisión Española, era ano santo tamén.
O ano que ven falase de que o volven a dedicar a Ano Santo, pero que agora se di que en Galicia vai ser Ano Santo todos os anos. Tamén está Arzúa polo medio. Sí, está Arzúa porque non en vano é unha das últimas etapas do camiño, un lugar emblemático como é este albergue de peregrinos de Ribadiso, e cruce de camiños, porque hai que pensar que a medida que nos vamos achegando a Compostela, a concentración de peregrinos é máis grande. É dicir, que unhos veñen de Roncesvalles ou incluso de Centro Europa, de moitos lugares do mundo, pero a medida que empezan en Ponferrada, ou mismo no Cebreiro, ou mismo en Sarre ou Porto Marín, por Arzúa pasan sempre. É dicir, que ao final de camiño a concentración é maior. E por añadidura, decía que estamos nun cruce de camiños porque confluye co camiño francés, ca ruta francesa, o camiño do norte tamén. É dicir, que non é que traiga os peregrinos que veñen por esta ruta, que son un 90% largo das peregrinacións a Santiago, os poucos que veñen, pois súmanse tamén. E tamén o futuro dun pobo mídese na evolución de sectores de carácter social, como poden ser o ensino e tamén a sanidade. Vexamos como estaban estes dous puntos hai 23 anos. Fixeran algún sitio para recollelos, que nos diran as escolas de párvulos, que nos diran tamén unha escola de formación profesional, porque tamén despois que termina as escolas, pues, a ver a onde van esas criaturas. Podemos mencionar a cantidad enorme de población relativa para ser asistida por cada médico, a falta de personal subalterno, a falta de instalacións, o traballo, digamos, indiscriminado, puesto que cada profesional médico está de servicio as 24 horas do día, e así podíamos mencionar como feitos tan importantes como é a mesma dispersión da población, as malas vías de comunicación, falta de comunicación, por exemplo, non solamente viarias, sino telefónicas. Todo isto, por supuesto, incide en unha asistencia médica que non é ni moito menos a que soñamos os médicos na universidade. Don José, sanidade e tamén ensino, como evolucionou isto nestes últimos anos? Bueno, como todo, pero quizá en esos dos campos máis. Porque a sanidade, por exemplo, en Arzúa, onde había un par de médicos, onde tiñamos o problema que mencionaba antes, de que o hospital recibía mal os campesinos que non estaban na Seguridade Social, porque só estaban na Seguridade Social os que tiñan fillos, porque lles pagaban algo, entonces dábanse de alta na Seguridade, pero a maioría de personas solteiras, personas que non habían tido familia, pois non estaban nin en Seguridade Social, por lo tanto había uns problemas terribles, entonces, bueno, aquello traía no ayuntamiento graves problemas. En cuanto á enseñanza, pois creo que unha das cousas que me motivou a min para estar un pouco no ayuntamiento foi a concentración escolar. En esas épocas fíxose unha concentración. Entonces, cando nosotros, eu son da aldea, viñamos aquí a Arzúa, chamábamos aldeanos, os de aquí, e efectivamente estábamos acomplejados, as nossas casas estaban rodeadas normalmente dunhos matorrales, vivíamos como aislados, algo parecido ás fieras, un pouco escondidos. E todo iso traía uns complejos terribles para despois na vida salir. Entonces, hubo a idea de Madrid, Arzúa contou co segundo agrupación escolar de Galicia no medio rural. Hubo outras agrupacións anteriores nas cidades, pero aquí conseguimos, movímonos un pouquiño en buscar o terreno, en buscar medios e iso. Logo a concentración escolar trae que se mezclan os nenos da villa cos dunhas parroquias con outras, o sea, que conocense menos un chaval, un pequeño tal. Logo, ao ser agrupación, os maestros, cada maestro enseña a un grupo moi concreto, mientras que unha escola rural tenos de primeiro, de cuarto, de sétimo, unha enseñanza moi inferior. Entón, o único que pensei coa enseñanza foi transformar a cárcel, que xa, gracias a Dios, iba habendo menos presos, en un colegio. E gracias a eso, pues, fomos empezando a enseñar os chavales daquel tiempo, polo menos onde estaba Suiza e Alemania, que ningún sabía, porque eu enseñaballes no mapa, dixo, vou para Alemania, e dixo, mira, aquí tes un mapa de Europa, dime onde está Alemania. Tío, non sabía, iba atrás do pariente, do veciño, pero nin sabía siquiera onde estaba. Eso é terrible. Unido eso ás lágrimas das madres que deixaban os fillos coas abuelas, e unido todo eso, ser alcalde en ese tempo, eu creo que se hai cielo, eu parece-me que ter un poquinho. Foi duro, foron tempos de emigración, tempos duros. María, eu non sei, desde o mundo rural,
Como se ve agora o futuro aquí para a mocidade de Arzúa? Por exemplo, estaba agora falando don José dese ensino que se puido facer, ese ensino medio para un pouco aprender os rapaces, darles novas oportunidades para desenvolverse, incluso sen ter que marchar de Arzúa. Hai agora suficientes recursos aquí, por exemplo, no campo ou na propia vila para toda esta mocidade de Arzúa? Sí que hai. Sí, porque eu acordome que cando nos temos unha filla, en aquel tempo estaban hasta sétimo, hasta octavo no mesmo colegio, que había un colegio ali ao lado, e despois foi para Arzúa, pero xa cando era moi alta, e dicía, se eu estuvera neste colegio, sabería moitísimo máis. Pasa que tiña unha profesora para 20 ou 30 nenos e daballes todos a mesma cousa. E claro, ese é unha vantaxe moi grande para os críos. E agora hai postos de traballo para estes mozos aquí en Arzúa? Sí, o que quere traballar, sí que hai postos de traballo, sí. Vale querer traballar, porque hai moitos que non queren tampouco, pero sí que hai, moito máis que antes, sin andarse desplazando. Sí que hai, non fai falta emigrar como antes, hai de todo, non? Pero bueno, penso que sí. Hai futuro, polo tanto, en Arzúa. Unha localidade que hoxe estamos empezando a coñecer, quizáis a través do paso do tempo, desde o pasado hasta o presente, tamén camiñando hacia o seu futuro. Imos, se lles parecen, a coñecer un pouco máis de preto Arzúa a través das imaxes. Arzúa, antesala de Compostela. Arzúa, a última parada do camiño antes de chegar á capital de Occidente. Arzúa, terra de pazos, terra de queixos, terra de abellas e terra de coiro. Arzúa, terra de verdes pastos que alimentan o gando que sustentan a economía do lugar. Arzúa, en pleno camiño de Santiago, aséntase sobre unha antiga calzada romana da que quedan testemunhas como a ponte sobre o río Iso. Ponte que recolle os laios e as esperanzas de cantos percorren o camiño por chegar a Compostela. Terras de bello peregrinaxe con vestixios do pasado que permanecen no tempo a través de construcións que hoxe son símbolos da ruta xacobea. Entre eles o actual albergue de peregrinos que foi o antigo hospital de San Antonio de Ribadiso. Parada de camiñantes tamén foi o hospital do convento dos frades agustinos, fundado no século XIV e do que só se conserva a capela da Madaleina. O señorío de Arzúa quedou patente nas construcións que se ergueron nas diferentes parroquias e que hoxe constituyen un claro pretexto para os visitantes que poden participar da denominada Ruta dos Pazos, un paseo polo tempo que inclúe a visita ao Pazo de Sedor en Castañeda. A Casa Grande de Figueroa dos séculos XVII e XVIII, a Casa Blasonada do Orxal e Bascuas, e o máis coñecido, o Pazo de Brandeso que Valle Inclán adopta como escenario dos amores do Marqués de Brandomín coa súa probe curmá Concha na sonata de Otoño. Nobreza e relixiosidade que ten no santuario da Nosa Señora do Viso un punto de referencia polas lendas que traspasan o tempo e que chegan aos oídos das mulleres embarazadas. Son elas as que, con xestos de tradición, piden un bo momento no parto xirando as tellas boca arriba e camiñando de xeonllos arredor da imaxe da Virxe no día da romería. Camiño de peregrinación que ten unha parada obrigatoria nestas terras ubicadas nunha extensión de case 158 km cadrados ao sureste da provincia da Coruña. Ubicado no Val da Ulla e regado polo río Iso, no concello de Arzúa viven hoxe algo máis de 7.000 veciños que se agrupan nas 22 parroquias que envolven a capitalidade. A economía é fidel reflexo do equilibrio entre a tradición e a modernidade que ten en Arzúa un claro exemplo. Tradición no mantenemento da gandeiría como sector básico que permite o desenvolvemento industrial procurando as materias primas para a elaboración de produtos tan coñecidos como o queixo de Arzúa, que hoxe goza de denominación de orixe e sobre o que se asenta un importante tecido industrial. Modernidade na búsqueda de novas alternativas que atoparon no agroturismo unha fonte de futuro. En torno ás casas de turismo rural, florecen unha serie de actividades paralelas como os deportes de aventura que constituyen un gran reclamo para os visitantes. A artesanía do coiro e a fabricación de toldos comparten en Arzúa un mesmo proceso artesanal. Como artesanal é tamén a extracción do mel que constituye a base do enredo do abelleiro, un museo vivinte que dende Porto de Mouros ofrece aos produtores a oportunidade de envasar e etiquetar o seu mel que previamente pasa polos laboratorios onde se realiza unha análise físico-química na que se sustenta a calidade deste produto. Economía e sociedade que teñen en Arzúa un claro punto de referencia, as torres da Catedral de Compostela.
Arzúa ten moita beleza, beleza nos campos, beleza na propia vila. Como, xa para rematar, para despedirnos, déxenos en riba da mesa a súa impresión final desta evolución de Arzúa nos últimos 20 anos. Pois mira, nos últimos 20 anos, pois unha cousa disso foi a escasez do turismo rural, empezando por aí xa, quer dizer, terminando. Porque foi unha inversión moi grande, está deixando moito carto en Galicia, a xente marcha moi contenta, e as ganaderías tamén que melloraron un montón. Gustaríalle decirlle algo a xente para que se achegue aquí a Arzúa, para que vexe esta maravilla de casas rurais que hai aquí na zona? Sí, porque lle gusta moito a todo o mundo, e que se vayan acercando os que non o viron, para que o conozcan mellor, porque os que veñan, pois eu teño uns clientes de Melilla que estuveron en junio e xa viñeron 4 ou 5 compañías de amigos. Así que porque lles gusta, e a onde vas? Pois non sei, pois vete a Galicia, que estuvo en ali un sitio maravilloso, sendo que nunca estivera en Galicia. Casualmente teño uns aquí, e para o 26 veñen outros de Melilla. Quizás esa sexa a mellor propaganda que se poida facer. E xa tamén para despedir o exalcalde, don José, gracias por acompañarnos entón, gracias por acompañarnos hoxe de novo. Que nos podería decir vostede que coñeceu esta evolución? Bueno, que vai a continuar. E que vai a continuar, ademais, é que incluso Arzúa, con todas as dificultades, ao haber mellorado os accesos e todo isto, é posible que aquí se instale algunha industria, porque a materia prima non só de leite, que tamén xa falamos, senón que, por exemplo, a forestal, aquí había que facer algúns produtos, porque eu son partidario de facer produtos de tecnología punta, porque vamos hacia un mundo de máis posibilidades económicas. Casi todo Europa, e incluso xa empeza a América a ter algo norte xa máis que nos, pero bueno, aunque xa no sur, empecen a abrirlo un poquinho, a traballar algo. Entonces é posible comercializar aí algún produto derivado, non sei, do forestal, porque aquí estaba todo abandonado, pero agora con esas pesetillas que nos dan para plantar, para limpiar e para iso, isto deixouse de estar abandonado e aí vai haber unha produción forestal moi alta e que, por lo tanto, ten que haber aquí unha industria, forzosamente ten que haber aquí unha industria deso. E xa tamén para despedirnos, mensaxe final de don José Luis Carreira. Sí, bueno, pois, a parte de facer a oposición, que estamos para fiscalizar a actuación do equipo do goberno, do Concello, pero tamén estamos para propoñer alternativas e propostas. O alcalde sabe que tamén nos ten para seguir loitando porque o Concello vai evolucionando, como evolucionou este 20 anos, e que dentro de 20 anos que estemos aquí para poder contar a evolución do Concello. Quería incidir no tema agrícola, facer unha especie de chamamento a todas as administracións para que dunha vez por todas se arregle o problema do sector lácteo, que se elimine o sistema de cuotas e que deixen os gandeiros producir para poder traballar, para poder facer os queixos. E seguiremos apoiando para que se terminen as obras que están de infraestructuras, que terminen para que o Concello siga evolucionando. Pasos adiante que ten que dar. Pasos adiante é tirar do carro, como decía outro día un concelleiro no pleno, un concelleiro do Partido Popular, tirar do carro e tirar todos xuntos. Efectivamente, quizáis a unión, nunca mellor dito, fai a forza. Señor alcalde, xa tamén para despedir, estivemos falando de Arzúa hai 20 anos e de Arzúa hoxe. Sí, parece que pasan rapidiño, pero é un longo espacio de tempo e pasan moitas cousas. É moi difícil a loita de día a día, pero creo que estamos no bon camiño. Eu aquí, bueno, pues tamén recollo as palabras que non dúbido que como gran arzuano que foi sempre o compañeiro Xosé Luís, de traballar todos arreo por este concello que nos toca vivir a todos. Eu diría que un presente real e consolidado de terminación de infraestructuras que están escomenzadas, que van a ser moi importantes para dar unha calidade de vida aos habitantes do noso concello.
É un futuro esperanzador, pois eso, intentando ao mesmo tempo que vamos facendo esas infraestructuras ou rematándoas, intentando conquerir algún tipo de industria. Decía ben o señor Fuentes de transformacións da madeira, que tamén é outro do sector productivo da nosa terra, do leite, do queixo. Aquí podíanse facer iogures, mantequillas, podíanse facer unha serie de cousas, ademais do queixo, para complementar todo o que é a industria do sector lácteo, todo aquilo que signifique algo de ocupación para a nosa xuventude que certamente pasa dificultades, xuventude preparada, con estudios, con carreiras, con unha preparación xa para defenderse na vida, pero que a veces ten certas dificultades para conquerir un emprego. Si logramos todo eso, penso que acertamos, despois o resto virá por añadidura, porque Arzúa ten condicións, do que falábamos, a paisaxe, a gastronomía, unha serie de cousas que ofrecer ao visitante que seguro que van a seguir vindo, porque tal como decía María Enjamio, isto a mellor publicidade é o boca a boca, uns vanllo dicindo a outros, se o trato personal dos donos das casas de turismo rural, que ademais fanse precisamente como unha economía complementaria do sector agrario, van funcionando como ata agora, con ese cariño, esa dulzura con que tratan a xente, que lle ofrecen o millor que teñen como se fora para eles, pois seguro que vamos a ter abarrote de turistas todos os anos. Pois este foi o tempo de Arzúa. Foi o tempo de voltar os ollos a vista atrás no tempo para coñecer mellor o presente e sentar unhas posibles bases de futuro para esta terra. Agradecémoslles a todos eles a súa presencia aquí con nós nesta tertulia e a vostedes tamén por seguirnos semana a semana nesta serie dos nosos povos. Agardámolos se vostedes queren a próxima semana. Seguiremos no Camiño de Santiago, subiremos a que é a porta de entrada da Ruta Xacobea en Galicia. Falamos de Pedrafita do Cebreiro. Atopámonos ali se vostedes queiren. Moi boas tardes.